Aquí fixemos unha inversión importante para poder adaptar este espacio. Son 340.000 euros da Xunta de Galicia de todos os galegos e galegas destinados aquí para poñer en funcionamento 40 plazas máis de centro de día de Alzheimer. Unha aposta que hoxe se visualiza en Pontevedra, pero que estamos a desenvolver dende a Xunta de Galicia en toda a pasada legislatura. Tal é así que foron xa o 76% de plazas destiñadas ao Alzheimer que estamos a subvencionar, que creceron nesta pasada legislatura. Estamos a falar de máis de 400 plazas postas a funcionamento, insisto, un 76% máis das que atopamos cando chegamos nesta pasada legislatura, fruto do compromiso de poñer servicios á disposición da cidadanía, en este caso, especificamente.